Arranca a campaña electoral nas confrarías galegas. Os socios serán chamados ás urnas o próximo 29 de outubro. O próximo 29 de outubro os socios dos pósitos galegos serán chamados ás urnas. Máis de 3.000 socios das confrarías de Ribeira, Guiño, Palmeira, A Pobra, Cabo de Cruz, Rianxo, Porto do Son, Portosín, Noia, Muro, Lira e O Pindo. Nesta primeira cita electoral serán elixidos os vocais das 12 xuntas xerais divididos entre armadores e traballadores. Na confraría de Ribeira hai 48 candidatos á xunta xeral. O que son as xuntas directivas das confrarías, estamos todos en funcións, estamos preparando cada unha as súas candidaturas, están presentadas todas as candidaturas definitivas, e agora xa á espera, para que temos unha semana ainda hasta o día 29 para estar un pouco tranquilos, máis ben, para cada un que presente a súa candidatura, e os socios agora teñen que decidir e elegir quen queren que os representen na Xunta General da Cofradía. As persoas que ocupen o cargo de patrón maior durante os 4 anos terán como data final o 25 de novembro, cando tomarán posesión os novos cargos electos.